Esta mañá deuse un paso máis para que poida comezar a operación de baixada ao pecio do Villa de Pitanxo en Augas de Terranova. A primeira hora asinouse o contrato entre a empresa adxudicataria do operativo e o Ministerio de Transportes. O Goberno de España hoxe cumple un fito de posta a disposición dese contrato, por tanto, de facilitar a saída da expedición, e a partir de aí tamén, como saben ustedes, é un asunto que está levándose a cabo unha instrucción penal a que todos debemos estar pendientes e acordar o que ali se dispoña, non? Hai contrato asinado, pero aínda non hai data de partida. Segundo o delegado, corresponde á Audiencia Nacional fixar os prazos e designar os peritos xudiciais que van facer a viaxe. Non teño datos, pero o contrato xa está firmado, por tanto, a embarcación está disponible. Si alguén ten algunha cuestión que plantear sobre a oportunidade ou non de sair nunha data ou noutra, por exemplo, pode ser a Audiencia Nacional que faga esa manifestación, será outra cousa, pero a embarcación está hoxe preparada, se está comprado o contrato firmado, por tanto, está entrado en vigor o contrato, non? Por tanto, nese sentido, está a disposición. A Audiencia Nacional xa deu as instruccións ao Ministerio de Transportes. Ahora o que teñen que as persoas que vayan a executar esta misión concertar, falar cos peritos judiciales, avisar aos peritos de parte e que parta esa misión. Pero eso xa está na Audiencia Nacional co acuse de engecibo e que eso sí que podo decir que consta. Gómez Besteiro trasladou estes avances ás familias dos falecidos no naufraxio no que foi o seu primeiro encontro dende que asumiu o cargo como delegado do Goberno, unha reunión que se prolongou ao redor de 2 horas. Isto é unha expedición para buscar un galeón naufragado no Pacífico. Isto é intentar buscar indicios para saber a verdade de 21 falecimentos e que hai unha responsabilidade, hai a armadora Nores que está procesada e hai o señor Padín que está procesado. Entonces, a isto ten que ter unhas garantías legais. É o que primeiro pedimos, que haya colaboración por parte do Goberno co Audiencia Nacional. O encontro produciuse a petición das familias. O barco xa estaba listo para partir, pero a falta de contrato xerou un importante malestar entre eles. Na reunión desta mañá tamén solicitaron a Gómez Besteiro que nomee un interlocutor para estar informados de todas as xestións, compromiso que asumiu o delegado do Goberno.